A Deputación dotará os clubes e equipos coruñeses de máis de 1,5 millóns de euros. Con estas axudas, reafirma a súa aposta polo deporte provincial. A Deputación da Coruña destina preto de 1,5 millóns de euros para impulsar o deporte da provincia. Faino a través de 3 liñas de axuda que permitirán dar apoio aos clubs e entidades deportivas coruñesas na organización de eventos, no impulso de iniciativas que fomenten a actividade física e na adquisición de equipamento e mellora de infraestruturas. O Boletín Oficial da provincia publicou a concesión provisional das subvencións que ao sumarse alcanza unha cifra próxima aos 1,5 millóns de euros. A deputada de Deportes, Cristina Capelán, destacou que estas achegas apoian a centos de clubs para que a provincia da Coruña continúe a vanguarda do deporte galego. Tamén indicou que supoñen un apoio importante para que sigan desenvolvendo a súa actividade, tanto no fomento da actividade física como no adestramento dos seus e das súas deportistas nunhas condicións axeitadas para avanzar na súa carreira deportiva. Capelán apuntou que as subvencións para eventos na provincia permiten situala como referente en diversas disciplinas coa celebración de campeonatos nacionais e internacionais de diferentes disciplinas deportivas. O ente provincial dedica casi 600.000 euros ao impulso da organización de eventos deportivos singulares na provincia. As entidades beneficiarias desta liña recibirán entre un mínimo de 8.500 euros e un máximo de 35.000. A través de ditas achegas, a Deputación colabora no desenvolvemento de iniciativas de múltiples ámbitos como poden ser o do automóvil, o ciclismo, o baloncesto ou o voleibol. O Rally Terra da Auga Camiño de Santiago, Equinoccio, a Banca Pantín Classic Galicia ou a Volta Ciclista á Provincia son algúns dos 26 eventos deportivos que este ano contan co apoio da área de deportes da Deputación da Coruña.